Moi boas tardes e benvidos ao estadio de Balaídos onde... Hostia, que foi eso? Que é unha Aurelita? Dios, non habrán abrido en todo Vigo. Pedinos centos hai cartos, pero para arreglar o campo... Puto caballero. O encontro de hoxe vai enfrontar a un Vigo que tiña equipo para xogar a Copa da UEFA e fixo puta mierda hasta que quedou mitad de tabla. É un Coruña que tiña equipo para non pasar apuros e fixo puta mierda hasta que votaron de primeira. Votaron, protestaron os chinos, dábanse de baixa do plus, dicían que esa puta merda que les non aguantaban. E claro, o Tebas ante os cartos dos chinos fai o que sea, chamou a desatino e dixo, mira, tedes que ir para a segunda. E así foi. O problema de ambos conxuntos foi que non aplicaron a técnica cruifista moi usada polo Cholo Simeone. Queres calar a boca e ya estás con as túas tonterías? Non é unha tontería. Se lle hubieran dado os bons bimbiazos aos xogadores, verías que non quedaban así. Hostia, por primeira vez na vida estou en acuerdo contigo. Día especial hoxe. Despois a invitarme a tomar algo. E a donde queres ir? A Luna. Seguro que queres ir á Luna. A min gustanme maduritas. Bueno, pues lévote, pero non lle contes a tu irmán. Ai, se atopo o amor, teño yo que decir. Bueno, vamos cas alineacións. O vídeo da Telegaita presenta as alineacións de puta mierda, xa que non foi capaz de atopar un resumen que trouxera as alineacións. De feito, vinme negro para atopar un resumen que fora algo máis cos 2 goles e un tiro de Guillerme. Moitas gracias a la Liga por tratar o noso derbi como se merece. En portería por parte do Celta xogará o Gato de Catoira, gran porteiro sempre que non anda xareira, Hugo Falo, Piedra Pómez, Chacal e o Poni en defensa. Un medio do campo ca Tanqueta Lobozka, o Jasiosas, a Juarrás, o Tierniño e insisto, e arriba o Pipo Gómez. Si, un xogador ao que lle apodan o Pipo polo seu gran parecido futbolístico co xogador do Milán, o Pipo Inzaghi, dous auténticos cazagoles. Pero que carallo di? Chamámoslle un Pipo porque parece un Pipo de viño, non hai olas para medir ese contorno. O Deportivo formará con Juanjran, o Piernas Locas, Suchar e o Caniche en defensa. A posición de mediocentro estará ocupado polo Donato do Jadis, por diante del a Bella e o Chimpín, media punta para Cocacholac, e arriba o Patizambo e Pupas Pérez. Faltouche o porteiro. Levalle faltando toda a temporada. Sal, Rubén, sal! Non me clara! Déjame non que nada na portería, total para que faz. Eres un cabrón, estás ferindo os meus sentimentos. ¡Oh, Moceno! ¡Cuidado con Moceno! ¡Que non decimos Moceno! Ah, decimos no Moceno, estamos muertos. ¡Ai, que boa pinta tenen esas uvas! ¡Ai, que puso un pipo de viño aquí na área! ¡Joder, es que... Póñeme pipos de viño aí! ¡Tomala, pelotudo! ¡La tenés adentro! ¡Forza Celtiña, Fautesa! Hasta que venga outro con máis dinero, claro. Gran gesto técnico do Real Clube Celta, sobre todo do porteiro do Deportivo. Pero fijarse no top... que toquillo lle mete aí o Pipo? Parece que non, pero fai aí a jalilla invertida. Dai que a cucorota, fai na mantenta. Mira que cucorotazo lle mete. ¡Pamba! Hostia, parece que non. Como se soupera o tipo, moi bien. Aquí Juanfran tamén fai como se soupera e pasa ya o do Celta. Os xogadores máis peligrosos do Celta de Vigo neste partido foron os do Deportivo. Eso tendio claro. Todos tranquilos que Guillerme controla. Vai chavalão, é fácil da águia. Árbitro, mas esse jogador parou o balão com a mão, não pode ser. É que o porteiro pode usar a mão, Guilherme. Então o nosso pode ter porque não usou a mão toda a temporada. Igual não sabia, é que de Sírio. Ai, casi, macho. Eu tomei os entrões, ora estou en dudas. Outro gran balón en largo de Juanfran a un xogador do Celta. Le gusta mucho. ¡O Moceno, outra vez solo! ¡O Moceno, non vale furar, ¡Paradón! Deso non me decides nada, vaya paradón. Villa Macías mans e boteina pa fora. Eso que? Estou cansado de salvar vos partidos, macho. E cando ninguén contaba, o Deportivo fixo unha xogadaza ante 4 toques de moitos collóns. Sí, golazo, neno. Yo salvé la temporada. Mira, os voy a hacer un gestito para joder. O sea, no hice nada en toda la temporada, pero le pongo este gestito y así me gana la grada. Porque a la gente lo que le gusta son los gestitos, no jugar bien y correr, no. Hacer el gilipollas aquí contra el Celta. Así es como se gana una temporada. Non lle ganamos nin ao Deportivo, macho. Está cousa negra. Un zue, a ver se me explicas o do paro. Millón acompáñate, que eu tamén he de ter que ir. Que? Papá, Que hostia que es? por que somos do Depor? Pero que mi? Se me correra fora, me cago en Dios. Papá, Que me cago en Dios queres. por que somos do Celta?
Hostias, a ver como lle explico que o ser son do Barça. Papá, Non sea rompecollóns. ¿por qué no saludan esas putas? Hostia, como soupo ver que eran putas. Soleu ao pai o cativo. Ata aquí outra loucada de Braxe da Telegaita. Espero que vos gustara e que ninguén se ofenda, que nin son do Depor nin son do Celta. Solo quería facer unhas bromas, espero que ninguén lle sentara mal. Se é así, pois sinto moito, que no tema do fútbol hai xente moi sensible. E nada, era iso solo. E bueno, a ver se po ano ascendo de por outra vez e volvemos a ter o derbi, que eran dos vídeos que tiña aí cada ano para facer xa definidos. E sobre todo se volve, por favor, que fichen xogadores novos, que hai algún que levan uns 3 derbis xa e xa non sei que máis dicir deles, non se me ocorre nada. E bueno, xa sabedes, dadlle a like, comentade e suscribidevos, que non costa un carallo, e quedades como adiós. Suscríbete, mardalle al like, suscríbete, mardalle al like. E se te gusta, compartio cos teus amigos. E se non te gustou, mandaría aos teus inimigos e é que tamén polo cu. E é así como se fai. Suscríbete, mardalle al like.